Bueno, bos días. Empezamos, rematado o Consello da Xunta de Galicia, como sempre, paso a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. O primeiro asunto, a proposta da Consello de Sanidade, aínda que, como saben, é un plan que se está a impulsar conjuntamente entre a Consello de Sanidade e a Consello do Emprego, todo o que ten que ver coas actuacións da Xunta en relación ás baixas laborais. Recordarán que xa pusemos en marcha no ano 2024 un plan especial, unha serie de actuacións especiais para empezar a axilizar todo o proceso de incapacidades temporais e reducir a burocracia a realizar os trámites, que desto va tamén o plan no que agora mesmo o asunto está embarcado e que xa tivo o seu primeiro acto coa reunión logo de constituirse o diálogo social a semana pasada. Recordarán que naquele momento, no ano 2024, xa explicou no seu momento tamén o Consello de Sanidade os resultados, desenvolvemos actuacións específicas por áreas sanitarias, empezando nos lugares en que se detectaba un maior número da incidencia das baixas. Lugo, Ferrol, Santiago, Coruña, agora estamos facendo en Vigo. De todo ese proceso se derivou que foron revisadas 132.000 procesos de baixa, 132.000 baixas, e que unha cuarta parte, en cómputo global, recibiron a alta despois desta revisión especial, prácticamente un de cada 4. Tamén, durante ese tempo, outras medidas, os hospitais foron expedindo directamente partes de baixa, que era algo que evitaba e evita que o paciente teña que ir buscar ao día seguinte ao centro de saúde, casi 6.000, algo máis de 5.900, e todas as probas que realizaban as mutuas, que están realizando as mutuas, xa se incorporan directamente ao historial clínico do que ten o paciente nos Sergas, por lo tanto, evítanse duplicidades, ter que facer unha proba que xa está realizada, se a realiza a mutua, xa non ten que realizala os Sergas, porque queda incorporada directamente no historial electrónico no sistema Janus que ten o paciente na sanidade pública. Bueno, isto foron as actuacións que empezamos xa no ano 2024. No debate sobre política xeral anunciamos un novo plan integral para seguir avanzando neste eido e o acordo de hoxe ten que ver con todas estas novas actuacións que queremos seguir facendo. Hoxe acordamos reforzar a inspección sanitaria, ao redor da inspección sanitaria sire unha parte importante deste plan integral, reforzar a inspección sanitaria con 18 novos profesionais adicados especificamente a estas tarefas, a dar resposta ás medidas de mellora da xestión das baixas laborais que a Xunta de Galicia quere levar a cabo. Xa que son 18 novos profesionais, 9 inspectores e 9 subinspectores que vanse sumar os equipos de inspección das áreas sanitarias que estaban adicando unha parte do seu traballo a toda esta cuestión. Esta contratación vai supoñer ao redor de 3 millóns de euros durante os próximos 3 anos da súa vixencia e xa digo que serán 18 profesionais adicados especificamente a estas tarefas. Ademais, xa avanzábamos na reunión de diálogo social da semana pasada, outro acordo que hoxe tomamos no Consello da Xunta de Galicia foi seguir modificando para mellorar o protocolo para a xestión clínica e seguimento das baixas laborais, conseguir que o proceso sexa cada vez máis resolutivo. Hai dúas grandes novidades. Primeiro, as mutuas xa non terán que solicitar, como tiñan que facer a toda agora, unha autorización para cada proba que realicen o paciente. Bastará unha única solicitude por traballador á sanidade pública e poderán levar a cabo os tratamentos ou as probas que sexan precisos. E a última palabra sempre a vai seguir tendo a sanidade pública a través da inspección sanitaria. Por eso reforzamos os equipos de inspección con estes, en principio, e polo de agora, 18 novos profesionais. Si a inspección sanitaria entendera que a alta que dá a mutua non está debidamente acreditada, chamará directamente o paciente para unha nova consulta. Por lo tanto, a última palabra sempre vai seguir estando sempre
en mans da sanidade pública. Por lo tanto, seguimos dando pasos para levar adiante este plan integral, levando tamén estas medidas a foron adiantadas no diálogo social e coa intención, xa digo, de actuar como anunciamos no que consideramos ahora mesmo un problema constatado por moitísimas persoas e moitísimos colectivos empresariais que se manifestaron ao respecto. Seguimos con sanidade, seguimos dando pasos a outro acordo en sanidade para manter a posición pioneira de Galicia no calendario vacinal. O máis completo do mundo, en constante actualización, como poden constatar en moitos acordos do Consello da Xunta. O que adoptamos hoxe se refire á intención de reforzar aínda máis a protección da poboación galega frente ao virus do papiloma humano, que é unha infección de transmisión sexual, é a máis común en todo o mundo. Normalmente non deriva en casos graves, pero cando fai pode incluso provocar varios tipos de cancro. Polo tanto, xa dende o ano 2008 implantouse no sistema vacinal galego a vacuna contra este virus, contra o virus do papiloma humano, que dende o ano 2008, é dicir, hai casi 20 anos, reciben en Galicia todas as mulleres ao cumprir 12 anos. Isto foi no ano 2008. No 2022 ampliouse a todos os varóns, os chegados 12 anos tamén, dende o ano 2022 todos os varóns, cando teñen 12 anos, reciben esta vacina, e dende o ano 22 demos pasos tamén, de feito que a día de hoxe todos os mozos de ata 21 anos reciben a vacina. Pois ben, hoxe demos un paso máis no Consello e ampliamos en 4 anos máis a idade de vacinación frente ao virus do papiloma humano nos varóns. É dicir, a partir deste mesmo mes, amplíase a idade ata os 25 anos, de xeito que todas as varóns que naceran no 2001 e adiante poderán vacinarse. Ampliamos ata 25 anos a idade para a vacinación, vendo a incidencia e as evidencias científicas que acreditan esta necesidade. Con este acordo que tomamos hoxe, ampliar estes 25 anos, poderán ser vacinados ao redor de algo máis de 21.000 mozos, 21.000 mozos varóns en Galicia que ata agora non reciben a vacina porque se quedaban nos 21 e agora ampliamos ata os 25. Este acordo de ampliación supón, lóxicamente, un investimento, un gasto, ou máis ben un investimento, estamos falando de saúde, non chega ao 1.000.000 de euros, 980.000 euros, será o que costen as novas doses para ampliar a vacinación dos varóns ata os 25 anos contra o virus do papiloma humano. E último acordo en materia de sanidade ten que ver coa construción ou millora de centros de saúde, que é unha tarefa na que a Xunta de Galicia leva anos embarcada. Hoxe aceptamos a cesión que fan dous concellos para poder obrar, para poder millorar ou construir centros de saúde nos terreos que nos ceden. Estou falando do Concello de Carballo e do Concello de Ribadeo. O Concello de Carballo, con esta cesión que hoxe acepta o Consello, sigue o proceso para que podamos transformar o actual centro de saúde que existe neste Concello, un centro ordinario, nun novo CIS, nun novo Centro Integral de Saúde, que será o CIS de Bergantiños. O investimento vai ser de 12 millóns de euros para dar servizo, a parte do propio Concello de Carballo, a Malpica, Coristanco, a Laracha ou Cerceda. Vai ter moitas ventaxas porque vai contar con máis de 40 postos de diálise e hemodiálise. Eso vai supoñer que moitos pacientes non teñan, como todo agora, que desplazarse a Coruña para recibir este tratamento. Vaise crear un área de saúde da muller, vanse duplicar as zonas de rehabilitación. Bueno, en definitiva, toda a mellora que supón pasar de centro de saúde ordinario a centro integral de saúde. O investimento previsto será de 12 millóns de euros para este CIS de Bergantiños no Concello de Carballo. E outro concello que nos cede terreos e que os aceptamos é o Concello de Ribadeo, e con esta cesión continúa o procedimento para construir un novo centro de saúde neste concello por valor de 7 millóns de euros e que vai supoñer ampliar en casi un 40% a superficie actual, ademais de outras melloras nos servizos médicos que agora mesmo existen
no Centro de Saúde de Ribadeo. Cambio de acordo de Consellería, Consellería de Medio Ambiente, seguimos facendo unha aposta importante pola economía circular e a reciclase, non só a que fai directamente a Xunta de Galicia, por exemplo, está en plena construción, a piques de rematarse a primeira planta de clasificación de prendas usadas que vai existir en España e vai estar no Concello de Cerceda, 22 millóns de investimento da Xunta de Galicia, e, aparte do que nos facemos directamente, tamén apoiamos a entidades que se adican a reciclase, que traballan neste eido. Unha delas é a que é obxecto do acordo que adoptamos hoxe no Consello, estou falando de Padres Rubinos, na Coruña, que cada ano xestiona máis de 800.000 kilogramos de roupa usada e promove a súa reutilización, ten máis de 100 contedores distribuídos por toda a cidade de Coruña para facer todo o proceso. E, como decía, apoiamos este tipo de actividades, apoiamos a estas entidades e hoxe acordamos asinar un convenio coa Real Institución Benéfico Social Padres Rubinos, que así se chama, no nome completo son 350.000 euros para que Padres Rubinos poida ampliar e modernizar as súas instalacións nas que xestiona residuos textiles. A previsión é que con estes 350.000 euros Padres Rubinos poida duplicar a capacidade de reciclase que ten actualmente. Consellería de Emprego, nas súas competencias cambio de acordo e de fomento do comercio, saben que temos en marcha o chamado Plan Estratégico do Comercio de Galicia, que busca, entre os seus obxectivos, mellorar, darlle unha segunda vida en moitas ocasións ás prazas de abastos tradicionais que, coas obras de mellora que se fagan, poidan obter o sello de mercados excelentes con todo o que eso supón de potenciación deste tipo de comercio. Temos 4 prazas de abastos actualmente con ese selo en Galicia, a de Vilagarcía, de Tomiño, de Ponteume e de Carballo. Queremos, o obxectivo é aumentalas sensiblemente, chegar ao redor de 25 no ano 2030 e o acordo de hoxe vai nese sentido. Hoxe acordamos destinar 1 millón de euros para reformar e modernizar a praza de abastos do Concello do Carballiño para que, con estas melloras, poida acadar a calificación de mercado excelente. É un convenio a 3 bandas, a Xunta de Galicia aporta 1 millón de euros, o total son 1,4 millóns de euros, polo tanto, a aportación da Xunta de Galicia sería un 70%, e o resto, ata chegar aos 1,4 millóns de euros, sería aportado un 20% polo Concello do Carballiño, un 20% pola Diputación de Ourense e un 10% polo Concello do Carballiño. E outro acordo para, tamén sigo na provincia de Ourense, Concello de Pereiro de Aguiar, para mellorar a seguridade de peóns e ciclistas nas beiras da Estrada Ourense 536, na travesía da Derrasa, concretamente, para unir 2 tramos de sendas peonís na marxe esquerda e reformar as beiras rúas, o pavimento e o aparcadoiro na marxe dereita. O convenio en total son 690.000 euros, o coste de execución. A Xunta chega ao 70% e o restante é aportado polo Concello de Pereiro de Aguiar. Sigo con infraestructuras, sendas peonís e ciclistas, dúas, seguindo co plan de sendas da Xunta de Galicia. En total son os 2 acordos 2,7 millóns de euros e actuamos en 2 concellos, o Concello de Noia, na provincia da Coruña, e o Concello da Estrada, na provincia de Pontevedra. Decía que son 2,7 millóns de euros en total. A cantidade máis grande, 1,6 millóns de euros, será para o Concello de Noia. Será unha senda na Estrada a Coruña 550 para unir os núcleos de Noia, Taramancos e Boa. O prazo de execución son 10 meses e o custe que aporta a Xunta de Galicia 1,6 millóns de euros. E a outra, 1,1 millóns de euros no Concello da Estrada, unha nova senda en paralelo á Estrada Pontevedra 841, van ser 2,4 kilómetros de longitude, nunha zona onde hai que incrementar a seguridade peonil e o prazo de execución dos traballos, no caso desta senda na Estrada, será de 12 meses. A proposta da Consellería de Educación non acordo, é un balance importante que ten que ver coa potenciación que vimos facendo, como saben, dende hai moito tempo, da formación profesional, e iso pasa, sen ninguna dúbida, e explica en gran parte o auxe que tivo nestes últimos anos,
na adaptación da oferta de titulacións que se fan en formación profesional ás demandas reais do mercado laboral. Isto faise a través dun plan, o Plan Conecta Formación Profesional, que pusemos en marcha no 2023 e o que fixemos hoxe foi tomar coñecemento dos resultados deste plan dende que se puso en marcha. Os resultados avalan que imos polo bo camiño agora de consolidar a formación profesional como resposta á demanda de emprego, especialmente emprego cualificado, que existe cada vez máis no mercado laboral. Os datos deste balance amosan que Galicia incrementou un 42% as prazas en ciclos de FP que están vencellados a sectores estratégicos do mercado laboral galego que demandan postos especialmente cualificados. O maior incremento de prazas, que en total foron, este 42% supón un incremento de 11.500 prazas de emprego cualificado, o maior incremento deuse nos sectores que demandan esta man de obra especializada e que están neste momento en auxe, máis actividade que nunca, polo tanto, demandan este tipo de persoal cualificado. Estes sectores son o do metal, todo o que ten que ver coa cadea mar-industria, as enerxías renovables, as industrias alimentarias e o turismo. E dentro deste aumento de prazas, en donde tivo lugar un aumento máis destacable é na chamada formación profesional dual intensiva, é dicir, aquela que se fai nun período corto de tempo para atender demandas con unha necesidade de cobertura inmediata e con acordos de colocación coas empresas donde se fai esta FP dual intensiva. A FP dual intensiva triplicou a súa oferta. Na actualidade hai 120 ciclos en 94 centros e 57 concellos. Por lo tanto, acredita que, aparte dunha man de obra cualificada, as empresas queren que sexa unha formación relativamente rápida con garantía de contratación. Por dar outro dato máis, o balance está a súa disposición, o número de ofertas de traballo nas que se require un título de formación profesional, estou falando de ofertas do mercado laboral en xeral, medrou en 20 puntos dende o ano 23, do 25 ao 49% de aumento de ofertas nas que se solicita que as persoas que opten esos postos de traballo teñan un título de formación profesional, co cal esta aposta pola formación profesional e, sobre todo, polos postos de traballo especialmente cualificados que se fai a través do Plan Conecta FP, en apenas menos de 3 anos demostrou a súa utilidade e a súa eficacia. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Facenda, e dentro dun acordo que se ven repetindo desde que existe a lei do Estatuto de Capitalidade do Concello de Santiago, e, como saben, está baseada en que, ademais das importantes, creo que fora de discusión, ventaxas que para a cidade de Santiago ten ser a capital de Galicia, é certo que tamén hai unha serie de custos, e este Estatuto de Capitalidade ven a recoñecelos e a sufragalos. Hoxe, nesta liña, aprobamos incrementar para este ano 2026 un 14%, a axuda da Xunta ao Concello de Santiago para sufragar os gastos derivados da capitalidade. Van ser 3 millóns de euros e con este aumento dun 14% no que vai de legislatura, a Xunta de Galicia ampliou nun 25% a achega a Santiago en virtude da Lei do Estatuto de Capitalidade e pola súa condición de capital da nosa comunidade, un 25% no que vai de legislatura. Outro acordo de Facenda, cambio de acordo nas súas competencias relativas á función pública. Estou falando de un acordo que afecta a xestión que a Xunta de Galicia fai das listas de contratación temporal, sobre todo as que se refiren á cobertura de servizos esenciais. Por exemplo, hai outros exemplos, pero cecais o máis gráficos, esa o que teña que ver co servicio de prevención e defensa dos incendios durante a campaña de verán. Ben, o que aprobamos hoxe foi modificar o decreto que regula o nomeamento do persoal das listas de contratación temporal. Para que? Para seguir axilizando o funcionamento destas listas e poder dar unha resposta máis rápida cando é necesaria unha cobertura, especialmente cando esa cobertura se refire a postos que necesitan estar vacantes o menor prazo de tempo posible, como os que acabo de citar, xa digo, hai máis, pero todos que teñen que ver con emerxencias e especialmente os de prevención e defensa de incendios. Hai varias novidades
As máis destacables, por exemplo, queda reducida a metade o tempo no que unha persoa estea penalizada, vamos a decirlo entre comillas, por rexeitar un emprego nun chamamento anterior. Ata agora non podía ser chamada nun período dun ano, no ano seguinte, e agora este prazo redúcese a 6 meses. E, ademais, cando unha persoa acepte un traballo nun chamamento, será eliminado do resto de listas nas que estea incluído. Isto permite evitar duplicidades, permite ter prazas trabadas cando en realidade non hai ninguén cubríndoas e permite unha maior planificación para que todos os postos que estén vacantes poidan ser ofertados e cubertos dun xeito máis áxil e máis eficaz. Decía que isto é en xeral este decreto, pero no caso dos servicios que pode ser preciso reforzar ante unha emerxencia, isto que lles decía é para calquer tipo de cobertura. Pero cando se trata dun posto de especial necesidade de cobertura, con urxencia, como os que falaba antes, haberá dous tipos de chamamentos. Poden ser ordinarios ou extraordinarios. Se foran ordinarios, seguirían o procedimento normal coas reduccións que acabo de decir, pero se foran extraordinarios, os chamamentos realizarase preferentemente por unha mensaxe, por un SMS, ou, se non fora posible enviar esa mensaxe, poderá utilizarse incluso unha chamada telefónica. E ali as persoas chamadas están obrigadas a responder no mesmo día en que foran convocados. Poderán, ademais, habilitarse novas listas complementarias para usar se non fose suficiente, se non fose dabondo co persoal das listas ordinarias, nestes casos de postos de especial necesidade de cobertura. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería do Mar e dentro do desenvolvemento do plan que recordarán presentamos no Consello da Xunta de Galicia, 23 millóns de euros para colaborar na recuperación dos bancos marisqueiros afectados polos temporais deste inverno. Eran 23 millóns de euros, foron explicados no seu día pola Consellería do Mar. A parte máis importante, recordarán, deses 23 millóns de euros, 19 iba dirixido a asinar convenios coas cofradías de mariscadores para levar a cabo tarefas de restauración das zonas de protección. Durante este tempo de dar a coñecer este convenio, foron 21 as cofrarías que amosaron o seu interese e empezaron trámites para adherirse a este convenio. Hoxe acordamos asinar un convenio, o primeiro, coa Confraría de Noia para a restauración dos hábitats mariños e das zonas de produción marisqueira, por valor de 1,6 millóns de euros. Xa digo que é o primeiro, o abeiro deste plan, vai ter unha acción de 2 anos, afecta ata 200 persoas mariscadoras e que poderán recibir unha remuneración de ata 700 euros por participar nestas accións, que serían entre 10 e 12 días ao mes, mentras os bancos estén pechados. Para que actuacións? Bueno, as principais serán realizar periódicamente tarefas de limpeza de algas e cunchas ou facer rareos. Tamén unha embarcación vai percorrer cada semana a zona para eliminar especies depredadoras. O obxectivo é retirar ao redor de 1.000 kilogramos de estrelas de mar e caranguesos e, ademais, sementar 10 millóns de unidades de ameixa. Todo isto en virtude deste convenio por membros da cofradía. Nas vindeiras semanas iremos asimando, xa digo que 21 empezaron os trámites, convenios con outras novas cofrarías. Este foi o primeiro. Cambio de acordo de Consellería, proposta de Consellería de Economía, seguindo co impulso decidido da Xunta de Galicia chamadas aceleradoras empresariais, que o que buscan é promover a creación de startups tecnolóxicas en sectores estratégicos, donde máis interesa que surxan este tipo de iniciativas, automoción, aeronáutica, alimentación. Con estas aceleradoras o que estamos facendo é darlle acompañamento durante os primeiros momentos, inicio destes negocios que adoitan ter un tamaño moi pequeno ata que se consolidan, algunhas agora son empresas moi potentes, tamén lle damos axudas para o financiamento, e xa digo, dende que empezamos con esta iniciativa no ano 2016, que foi cando empezou a comezar de xeito experimental, cando empezou a traballar de xeito experimental a primeira aceleradora, xa se teñen apoiado 375 proxectos innovadores e casi 1.500 postos de traballo creados en sectores tan estratégicos como os que antes me refería, automoción, aeronáutica, alimentación. Pois ben, dado o éxito deste tipo de iniciativas, o acollemento que están tendo, o que fixemos hoxe foi acordar a posta en marcha de 3 novas aceleradoras empresariais
en 3 ámbitos estratégicos: a biotecnoloxía, a saúde e a enerxía. Cal é o obxectivo? Pois impulsar a creación ata o ano 2028 de non menos de 70 novos proxectos nestes sectores, e mobilizar 14 millóns de euros entre o que aporte a Xunta de Galicia e o que aporte a iniciativa privada conxuntamente unha vez que estes negocios empezan a funcionar. Este é o primeiro acordo referido ás startups aceleradoras empresariais, para poñer en marcha startups, 3 novas aceleradoras, e o segundo acordo que tomamos ao respecto foi darlle luz verde a unha nova edición da aceleradora, unha aceleradora específica, a Aceleradora Galicia Avanza, que está centrada no apoio ás PEMES para promover a súa internacionalización. É o seu obxectivo específico. O público específico son as PEMES e o obxectivo axudalas a internacionalizarse. 1,1 millóns de euros para apoiar a 15 empresas, asesoralas durante o seu proceso de internacionalización, durante a súa saída aos mercados. Todo isto está dando froito, como decía, somos a 6ª comunidade autónoma con máis empresas innovadoras e a día de hoxe 534 compañías que xeran máis de 5.700 empregos e que facturan 560 millóns de euros ao ano, teñen que ver con estes procesos de aceleración e con estes procesos de apoio e innovación da Xunta de Galicia. Últimos acordos, todos relacionados con materia de vivenda e de infraestructuras de vivenda. Mais ben, o último explicará a conselleira. O primeiro, dentro dos acordos que tomamos sempre para seguir avanzando no obxectivo de duplicar o parque público de vivendas, volvemos á cidade de Vigo, volvemos ao polígono de San Paio de Navia, onde estamos centrando a maioría dos nosos esforzos. Hoxe autorizamos licitar as obras para construir 78 novas vivendas públicas, donde lles decía, no barrio de San Paio de Navia, en Vigo, por un valor de 14 millóns de euros. Ahora mesmo temos en marcha 925 vivendas públicas na cidade de Vigo, das cales case a metade xa están en construción. Agora se engaden, serían 925 con estas 78 novas vivendas que hoxe licitamos. Segundo acordo en materia de vivenda, este e o último acordo teñen que ver coa cidade de Ourense. Este primeiro ten que ver coas chamadas áreas Resurbe, que son aquelas nas que estáse a promover a rehabilitación e mellora dos servizos destas áreas. Actualmente existen 10 en Galicia. Estas áreas implican tamén unha colaboración moi estreita dos concellos afectados, que son os encargados de diseñar un plan de actuación na zona e de leválo á práctica. E unha vez diseñado este plan de actuación e aprobado pola Xunta de Galicia, poden acceder a axudas específicas para actuar de xeito máis intenso nestas áreas Resurbe. No caso da cidade de Ourense, aprobamos a área Resurbe o seu inicio en marzo do ano 2025, é dicir, hai un ano. Afecta todo o casco histórico e hai outro ámbito entre a zona Vella e o río Barbaña. Hai máis de 3.100 vivendas, casi 1 millero de comercios e casi 4.000 residentes afectados. E hoxe damoslle un paso máis. Decía que os concellos teñen que aprobar un plan de dinamización que logo teñen que executalo e é a Xunta de Galicia a encargada de aprobalo. Foi o que fixemos hoxe, aprobar, darlle o visto e prace o plan de dinamización da área Resurbe do Concello de Ourense, que incluye varias medidas. As máis destacadas son medidas de conservación e recuperación do patrimonio urbán, rehabilitación de edificios, creación de máis espazos verdes ou accións para recuperar negocios tradicionais. Unha vez aprobado este plan de dinamización, corresponde executalo e acceder ás axudas correspondentes. E o outro acordo, o último, ora explicará un poquinho máis polo miúdo a conselleira, refírese a unha iniciativa que anunciamos hai un tempo, e que era un plan piloto tamén no Concello de Ourense. Actuamos en Ourense pola especial escaseza de solo público residencial que existe nesta cidade. De feito, as 64 vivendas públicas que se están a habilitar na zona de Cambedo, da Raya, están sobre unhas parcelas que a Xunta de Galicia lle tivo que adquirir a Saref, o coñecido como Banco Malo, dado a imposibilidade de obtelas do Concello. Por iso decidimos facer este proxecto piloto anunciarnos un momento de posta a disposición previa a súa transformación de baixos en desuso en vivendas públicas, é dicir, baixos que levaran moito tempo sin utilizarse, baixos comerciais,
ou baixos que nunca foron utilizados ou que o foron e estaban agora mesmo sin utilización, convertilos, cumprindo, por suposto, todas as normas de habitabilidade, en vivendas públicas. Con isto conseguíamos o doble objetivo, ou buscábamos nese momento, de revitalizar os barrios e ofrecer máis posibilidades residenciais. 2 millóns de euros foi o que destinamos a esta iniciativa piloto. Dimos un prazo para presentar ofertas de venda e hoxe avaliamos no Consello o resultado deste proceso. Foron 26 os baixos comerciais ofertados na cidade de Ourense, a Xunta de Galicia, baixo este paraguas dos 2 millóns de euros, e agora, toca seguir movendo ficha e se a experiencia, como é previsible, é satisfactoria, a intención da Xunta de Galicia sería, ou estamos valorando, ampliálo a outras cidades e a outros concellos de Galicia. Pero para máis detalles, dou a palabra á conselleira. Gracias, presidente. Boa tarde a todos. Efectivamente, o acceso á vivenda é unha preocupación hoxe en día e, por suposto, é unha ocupación para a Xunta de Galicia. Sabedes que temos unha clara folla de ruta para incrementar ese número de vivendas dispoñibles no mercado, tanto de venda como de alugueiro. Unha folla de ruta que pasa por diversas medidas, tanto pola construción de vivenda de promoción pública, duplicaremos o noso parque público residencial, tanto pola habilitación de solo que urbanizaremos para construir vivenda en colaboración público-privada a través dos nosos PIAs, 20.000 vivendas protegidas, tanto por incentivar a construción de vivenda protegida por promotores e cooperativistas, falábamos hai poucos días desas axudas a promotores e a cooperativistas, a movilización de vivendas baleiras mediante o noso programa Fogar Vivo, que tan boa acollida está a ter, medidas de simplificación administrativa, de axilización que temos xa aprobadas. E unha destas medidas pasa polo aproveitamento de espazos hábiles, pero que actualmente están totalmente en desusos, como esos baixos ou esas entreplantas que atopamos baleiros dende hai anos ao longo das nosas vilas, dos nosos povos, das nosas cidades. Falamos de locais de usos terciarios que non chegan ou non chegaron a aproveitarse, que supoñen unha carga para os seus propietarios e que, ademais, restan vida ás nosas cidades. Por iso, e con ese obxectivo de incrementar o número de vivendas públicas, unha das medidas que puxemos en marcha xa o pasado ano, entrou en vigor a modificación normativa 1 de xaneiro do ano 25, foi a posibilidade, a facilidade de convertir os baixos en vivenda sen que os concellos tivesen que modificar a súa normativa, o seu planeamento municipal, por suposto cumplindo condicións de habitabilidade, pero flexibilizando outras medidas como esa facilidade de acceder directamente desde a vía pública ou esa excepcionalidade de contar con prazas de aparcadoiro. É unha medida, repito, xa en vigor dende 1 de xaneiro do ano 25, que foi moi ben acollida pola meirande parte dos concellos. De feito, hoxe podemos comprobar como moitos desos baixos se están a rehabilitar. En ese contexto, comentaba o presidente, este ano, a principios deste ano, demos un chanzo máis, lanzamos unha oferta pública de adquisición, unha OPA de adquisición de baixos entre plantas na cidade das Burgas, na cidade de Ourense. Por que na cidade de Ourense? Explicábamos que nesta cidade, nesta capital de provincia, é onde menos vivenda pública estamos a construir porque non temos solo onde poder construíla. O Concello carece de solo urbano para poder construir ou o que ten non o cede a Xunta de Galicia. Tivemos que comprar, recordaba o presidente, esa parcela a Sareb toda vez que non foi cedida gratuitamente, 1 millón de euros de investimento público para a adquisición dese solo no que estamos xa a construir nun estado moi avanzado, 64 vivendas na zona de Cambeo da Raya. Cal é o obxectivo desta OPA de locais en Ourense? Pois moi sinxelo, comprar esos locais que están agora mesmo en desuso, transformalos en vivenda, rehabilitalos como vivenda de promoción pública, as calificaremos como vivendas de promoción pública, con protección permanente, e serán adxudicadas en réximen de alugueiro a inscritos no rexistro de demandantes do Concello de Ourense.
2 millóns de euros que agotamos, rematou o prazo o 31 de maio deste ano 2026 e o informe que hoxe aprobamos en Consello da Xunta desvela que foron 26 os locais presentados que darán lugar a lo menos 32 novas vivendas de promoción pública a falta dun estudio máis pormenorizado. Agora toca que os técnicos do Instituto Galego de Vivenda e Solo comproben in situ a viabilidade desos locais. Toca convocar esa comisión de valoración na que, por suposto, estarán representados técnicos do Concello de Ourense e toca aboar o prezo correspondente para a súa compra. Unha vez que sexan adquiridos, formalizarase a escritura de compraventa e inscribirase no rexistro da propiedade e licitaremos a redacción dos correspondentes proxectos de conversión desos locais en vivenda. Repito, destinaránse a inscritos no rexistro de demandantes do Concello de Ourense e destinaránse exclusivamente ao alugueiro. Adiantar, por suposto, as grazas a todos aqueles propietarios que presentaron as súas ofertas, porque con esta iniciativa gañamos todos. Gañan esos propietarios que tiñan esos locais en desuso, gaña a cidade de Ourense toda vez que rexenérase urbanamente a mesma e, por suposto, gañamos todos incrementando ese parque pública de vivenda, con medidas valentes como as que estamos a ofrecer dende a Xunta de Galicia. Moitas gracias. Boa tarde, conselleira. O PP de Pontevedra acaba de votar a favor dunha moción do PSOE nese concello que retrotrae o PIA para a construción de vivenda ao inicio da tramitación. Non sei se ten coñecemento e a que se debe isto. Gracias. Sí, temos coñecemento desa moción presentada. Por suposto, como sempre diximos, total transparencia e total participación, que é o que está a pedir a moción. Pola nosa banda xa nos reunimos con todos os propietarios das vivendas afectadas. Esta mesma semana temos convocada unha reunión con representantes de Solo para dar a coñecer esa iniciativa de posible participación público-privada que foi tamén amosada aos medios de comunicación. Sabedes que temos unha estrategia de desenvolvemento de solo residencial, que estamos a actuar naquelos ámbitos que xa están recollidos nos correspondentes planeamientos, como solos urbanizables, é dicir, como aqueles que están planificados para o seu desenvolvemento polos propietarios do ámbito. O que facemos é, toda vez que levan décadas sen desenvolverse, dende a Xunta de Galicia tomamos a iniciativa e desenvolveremos o solo para o obxectivo de que se construa vivenda protexida en colaboración público-privada, toda vez que é unha demanda da nosa veciñanza. Boa tarde, presidente. Tres cuestións. A primeira relacionada cos resultados en Andalucía, despois de que Moreno Bonilla perdese esa maioría absoluta, o PP conserva únicamente a que vostede obtivo aquí, tamén a de a señora Ayuso en Madrid. Quería saber se vostede se ve como o único contrapeso moderado á presidenta madrileña nestes momentos tras o sucedido nos diferentes citas electorais este ano. Por outra banda, hoxe fan 3 meses dese inicio do arquivo de Altri. Quería saber se dá xa por finiquitado se a empresa non presentou alegacións ese proxecto. E por último, os partidos da oposición pídenlle a vostede que escoite o clamor da rúa en relación coa defensa do galego. E quería saber como está ese pacto polo galego. Gracias. Un momentiño. Bueno, eleccións de Andalucía. O primeiro, felicitar o gañador, sen ninguna dúbida, das eleccións, que foi o presidente da Junta de Andalucía, Juanma Moreno, que tivo, creo que, un moi bo resultado. É certo que non maioría absoluta, pero creo que un moi bo resultado, un magnífico resultado, e creo que hai que poñelo en valor. E eu o felicito e ao mesmo tempo por extraer outra mensaxe das eleccións de onte en Andalucía, o resultado nefasto do Partido Socialista, o seu peor resultado na historia. O de Juanma Moreno é o segundo millor
o do Partido Socialista é o peor, co cal creo que as mensaxes son bastante claras. En outro sentido, respecto á situación en Galicia, comparación, non estábamos comparando nada. Bueno, primeiro, creo que se poña en manifesto o complicadas que son as maiorías absolutas e, por lo tanto, poñer en valor moito máis cando se consiguen e, efectivamente, agora mesmo hai 3 comunidades autónomas en España donde se está gobernando, estamos gobernando, Galicia unha delas por maioría absoluta, que son Madrid, La Rioja nós mesmos, Galicia. Por lo tanto, aquí non se compite con ninguén. Volvo a poñer de manifesto o mérito que teñen as maiorías absolutas, sinceramente, e eu alégrome moito de que as 3 comunidades do Partido Popular onde esas maiorías absolutas se manteñen e agardo que cando haxa ocasión de facelo outros compañeros ou compañeiras poidan telas. Por lo tanto, aquí nin rivalizamos, nin uns temos que cubrir as cousas que non fa outro. Nos complementamos entre todos, formamos un partido que, por outra banda, formamos parte dun partido, que, por outra banda, nos 4 procesos electorais, acaba de rematar o último, nos 4 obtivo victorias, creo que bastante significativas en todos os casos. O segundo, hoxe, efectivamente, remata o prazo, se que finalmente non se presentan alegacións, eso suporía uns efectos administrativos, e se se presentaran, incluso remata o prazo hoxe, o que faríamos é, que o descoñezo se foron presentadas ou non, o que faríamos é o mesmo que fixemos ato de agora, que era examinalas dende o punto de vista técnico absolutamente obxectivo e actuar en consecuencia. Por eso, xa sei que traballo perdido, porque hai xente que vai descalificar sempre o que fagan os técnicos, eu reivindico o papel dos técnicos asa ou non asa alegacións neste e en calquer outro proceso. A terceira pregunta, forzas de oposición. Onte hubo un partido que estaba, eu creo que no seu lugar institucional, asistindo ao acto da Real Academia Galega, como estaba eu, era o máximo representante do Partido Socialista en Galicia, co cal non sei exactamente clamor das forzas de oposición. É certo que outra representante está na manifestación, pero o representante do Partido Socialista, o señor Besteiro, estaba no acto institucional. E mire, fora das manifestacións, que o a decir de sempre, hai que respetar a xente que se manifesta. Outra cousa é que a manifestación de onte tiña moitas bandeiras, moitos símbolos de un determinado partido político. Quería reclamar algo que, en teoría, quería cubrirse baixo o manto dunha reivindicación xeral, pero tiña moito de político, e eu creo que eso non é o camiño. Eu celebro moito a actitude o que escoitei onte, por exemplo, do presidente da Real Academia Galega, que apelaba a ese consenso. O galego é de todos e de todas, non é de ningunha ideoloxía concreta, por moito que algúns e algunhas se empeñen en decir, soster e amosar o contrario. Eu falaba onte no primeiro acto que tivo lugar, no acto da Xunta de Galicia, sobre a man tendida do goberno galego, e esta debe ser a actitude de todos os gobernos para acadar ese gran pacto pola lingua. Nos imos presentar a proposta como nos comprometimos antes de que remate este primeiro semestre, e agardo de todos aqueles que queran acordar que estén á altura do que pensa, estou convencido, a inmensa maioría da sociedade galega, que isto é un lugar para acordar, un patrimonio de todos, e non é ningún partido político. Os partidos políticos que queiran excluirse do pacto, ata agora quixeron estar excluídos, onte deron un paso máis con todo o que dixeron, pero creo que se equivocan, sinceramente. Boa tarde, presidente. Hai uns días soubemos que o neno que morreu a causa dunha caída nun centro de menores en Fisterra tivo que ser atendido polo helicóptero de Ourense, porque o helicóptero 061 de Santiago, que lle corresponde, estivo semanas fora de Galicia por reparacións. Non houbo sustituto, pese a que os pregos do contrato obrigan a Allianz a poñer sustituto. Allianz leva anos saltándose esta obriga, e non é a primeira vez que se dá unha situación semellante. A compañía compensalle máis pagar as multas que poñer outro helicóptero, a Xunta quitoulle o contrato, sacouno outra vez a concurso, quedou deserto, polo que Allianz segue e seguirá prestando este servizo. É dicir, hoxe pode pasar o mesmo que outro día en Fisterra,
pois levamos xa dende o 30 de abril, estamos a 18 de maio, sen ese helicóptero operativo polo momento. A pregunta, que pensa facer a Xunta á vista do que está a acontecer con este servizo? Grazas. Mire, descoñezo esa circunstancia concreta, seguro na Consellería de Sanidade lle poden respostar con máis coñecemento de causa. Eu que lle podo dicir é que poucas dúbidas caben sobre o noso interese en ter os maiores e mellores medios de resposta ás emerxencias e, polo tanto, esa é a nosa vontade, dende logo, facer cumprir os contratos. Há circunstancias concretas e a imposibilidade de se pudo asistir ou non un helicóptero outro, non o coñezo, pero seguro que na Consellería de Sanidade lle poden dar máis datos. Buenas tardes, presidente. Quería preguntarle de nuevo por las elecciones de Andalucía, en este caso por la victoria que también ha tenido, aunque sea en menor medida, la formación Adelante Andalucía, y qué opina de estas formaciones de izquierdas que crecen un poco al margen de Sánchez o del Gobierno y que parece que están funcionando bastante bien en las últimas elecciones. Y por otra parte, mirando un poco más hacia el futuro, dentro de poco se celebrará el Día de las Fuerzas Armadas en Vigo. Quería preguntarle en relación a la movilización masiva que ha convocado el BNG el mismo día, por saber si existe cierta preocupación con la crispación que pueda generar. Muchas gracias. Sí, a primeira, bueno, efectivamente, houve un avance importante, sobre todo unha forza política de esquerdas, avanzou moitísimo en escaños e en porcentaxe, e creo que está claro que espectro político representa e está claro vendo os resultados do Partido Socialista, especialmente, pero non só, tamén das forzas de esquerda que apoian o Partido Socialista, de onde poden vir eses apoios. Por lo tanto, eu diría que as forzas de esquerda que tiveron malos resultados onte, especialmente o Partido Socialista, o peor da súa historia, bueno, pues debería reflexionar, pero como eu estou convencido de que todo está sacrificado, e este é un clamor tamén, seguramente, no interior do Partido Socialista, a pervivencia do seu líder en Madrid, pois probablemente será un chanzo máis na debacle xeral que está sufrindo o Partido Socialista cada vez que se presenta a unhas eleccións e que fan que este tipo de forzas alternativas da esquerda vayan recollendo ese voto que antes era tradicionalmente socialista. Respecto á segunda pregunta, bueno, esta tesia de crispación, bueno, esta tesia de non sentirse, o teñen dito, está nos estatutos do bloque, unha forza independentista que supoño que considerará que a presencia das forzas armadas en Galicia, na nosa comunidade autónoma, pois está de máis e hai que protestar frente a todo iso. Este é o bloque de verdade, cada vez que se saca un pouco a máscara de disimulo que queren poñer, especialmente cando se achegan as eleccións, este é o BNG de verdade, probablemente será unha boa ocasión para que a cidadanía, cada vez máis cidadanía, se decate de que isto é así. Boa tarde. Primeiro, unha cuestión sobre un asunto do Consello. Estas 18 incorporacións á Inspección Sanitaria, queríalle preguntar que perfil de traballador vai ser e como se van escoller a estes traballadores. E volvendo ao resultado das andaluzas, vostede falaba de que non hai rivalidade entre territorios, pero a pregunta é que, a vista de que quedan tan poucas, bueno, que hai unha perda de maiorías absolutas no PP, pensa que se debería escuitar máis a voz de territorios como este, como o galego, que sí que as manteñen, sobre todo, especialmente pensando en antes de que se fagan acordos con Vox nos diferentes territorios. E relacionado con isto, quero lle preguntar se pensa que esta normalización de Vox, da relación con Vox do PP, que se dá a través destes acordos, se pode trasladar a Galicia no sentido de que afecte aos seguintes resultados, se é unha preocupación que ten vostede. Tamén, pensando en Andalucía, no resultado que houbo, pensa que é mellor un goberno en solitario de Juanma Moreno. E, por último, quero lle preguntar por un informe do Consello de Contas que fala de que o gasto nos medios públicos non para de subir, e isto coincide cun momento non que están perdendo audiencias. Quero lle preguntar tamén se isto lle preocupa. Gracias. Perdón, coincide nun momento? No que baixan as audiencias. Bueno, o persoal son persoal sanitario en todo caso, licenciados en medicina e tamén titulados en enfermería, e o procedimento de selección, bueno, pois os habituais para este tipo de contratacións dentro da Xunta de Galicia.
Son 9, decía 18, creo que son 9 e 9, ou non sei, 10 e 8, eso xa non lle podo decir exactamente, pero, en todo caso, licenciados en Medicina e titulados en Enfermería. A seguinte pregunta era as maiorías absolutas. Bueno, recordo que nas 3 eleccións anteriores que se celebraron antes das eleccións de Andalucía non houve perda de maiorías absolutas porque o Partido Popular xa non a tiña. Por lo tanto, mirou os resultados en 2 das 3 eleccións antes das eleccións andaluzas, co cal, por eso decía, 4 victorias, e eso pon en valor donde se manteñen esas maiorías absolutas. O Partido Popular de Galicia creo que se escoita sempre. Agradezo, ademais, ao presidente do Partido Popular a nivel nacional, foi antes presidente do Partido Popular de Galicia, e a opinión e as suxestións que chegan de Galicia sempre as ten en conta, igual que eu teño en conta todo o que me poida chegar no sentido inverso. Despois, eu teño dito moitas veces, quen é responsable de decidir o que cree que é mellor é cada un, o presidente do Partido Popular para o Partido a nivel nacional e eu mesmo para o Partido Popular de Galicia. Por lo tanto, nos seguirán escoitando sin unha dúbida. Si me preocupa o auxe de Vox, bueno, primeiro, creo que foi bastante menos do que eles contaban. Outra cousa é que a aritmética parlamentaria o resultado fai que, efectivamente, sexan necesarios para complementar unha maioría. Isto despois pode materializarse de moi diversas maneiras. Eu non sei, lóxicamente, o presidente Moreno é o que ten que decidir a millor forma e como ten que actuar a partir de agora. Eu só sei, xa o teño dito con ocasión do resultado de outras eleccións, e que tamén hai que ser consecuente cos resultados. Igual que está claro que non hai maioría absoluta, tamén está claro que faltou moi pouco e, polo tanto, agora de reivindicar e exixir esa perspectiva debería ser tida moi en conta. Respecto a... Eu sempre vou decir o que digo moitas veces. Non hai Vox, afortunadamente, en Galicia, e nós seguiremos traballando para merecer a confianza maioritaria dos galegos para que a situación siga así. E o noso compromiso teña que respostar directamente cunha maioría de abondo con aquelo que nos comprometimos sin ter que depender de ninguén máis. Boa tarde, presidente. Ao fío da pregunta que facía antes Fernando, un compañeiro sobre a manifestación de onte, decía agora que, bueno, como xa se anunciara que o Pacto pola Lingua presentaríase no primeiro semestre, decía que estaban dispostos a abrir a man neste proceso de diálogo. Entón, eu pregunto se nesta apertura de man tamén se incluiría unha demanda que se fixo non só na manifestación de onte, sino que ten feito institucións como a Real Academia Galega, o Consello da Cultura Galega, sobre abrirse a derrogar o decreto que impide dar en galego determinadas materias no ensino. Gracias. Mire, para acadar un pacto, lóxicamente, todos temos que estar dispostos a escoitar os demais e facer cesión nas posturas iniciais. Nós imos partir hai dun documento inicial no cal participaron moitísimos expertos de moitísimo nivel, que será o que ofrece a Xunta de Galicia para empezar a falar. E, por lo tanto, así se chega a acordos. A mí faime gracia, o Nacionalista Galego xa dixo dende o principio que non había nada que pactar, e que, bueno, o de sempre, o que les din, ou entón non hai nada que acordar. Bueno, iso é tanto como votarse fora do pacto, por lo tanto, reclamar acordos sin querer estar no proceso de negociación é moi complicado. Todos aqueles que queran estar serán escoitados, e eu agardo que ao final, que creo que é o que nos importa, que o resultado dese pacto, si chegamos, que vaya que sí, refrexe o mellor posible, o que sinte a maioría da cidadanía galega, que non é ni patrimonializar o idioma dende un punto de vista ideolóxico, nin ser excluintes con nada, nin ser apriorísticos con nada, e que creo que iso está na rúa, está na xente, e o que deberíamos conseguir, preservando e promocionando o noso idioma, que é o noso maior orgullo e a noso mellor sinal de identidade. En eso ten que conseguir o pacto. Hai xente que xa se votou fora dende o principio, e onte me daba a impresión de que non tiña ningunhas ganas de introducirse, o galla me equivoque. Simplemente quedou atrás a pregunta do Consello de Contas e a TVG. Sí, perdón. Bueno, mire, respecto a audiencias, acabamos de ver, ainda está por explicar, o que se coñeceu outro día respecto de 20 minutos en negro totalmente liderando a audiencia. Eso, como non o quere ninguén e está sin explicar, para ensuiciar investimentos e audiencias, era mellor que primeiro se nos explicase iso.
Hola. En clave nacional, dejando aparte el caso gallego de que el Vox no encuentra el lugar, ¿qué valoración hace de que Vox se esté metiendo en todos los gobiernos autonómicos de las últimas elecciones autonómicas? ¿Qué valoración hace de que Vox esté aumentando su presencia en todos los gobiernos autonómicos en los que el PP no alcanza la mayoría? Bueno, es el resultado de lo que quieren los electores. Es que creo que esto hay que respetarlo. Al final hay elecciones, la gente se pronuncia y pronunciándose está expresando como quiere que sean los gobiernos. Por lo tanto, creo que hay que darle normalidad a esto. Igual que acabo de decir que yo espero seguir trabajando para que la situación en Galicia se mantenga como hasta ahora, con una mayoría absoluta y, por lo tanto, una confianza mayoritaria de los gallegos y de las gallegas en el Partido Popular. En otros sitios donde no es así, bueno, lo lógico es entrar en negociaciones. Vuelvo a decir que los que se echan las manos a la cabeza si se negocia con Vox son los mismos que encuentran muy normal que se negocie con otras fuerzas políticas que muchas veces tienen posturas bastante más radicales que Vox. Sí, sobre esta cuestión. Quería preguntar, claro, o Partido Socialista estuvo no seu peor resultado electoral, sen dúbida, en Andalucía, pero que o PP perdeu 5 diputados, é dicir, perdeu a maioría absoluta, e agora estamos falando de que terá que falar con outro partido, bueno, que non sei se está en auxe ou non, pero que vai a ser determinante nesas eleccións. Entón, e non só pasou isto en Andalucía, vemos que en outras eleccións autonómicas, digamos, que as perspectivas iniciais que tiña o Partido Popular pois quedaron un pouco lonxe do esperado. Eu queria preguntar se non cree tamén que é necesario mellor que o PP aborde pois como afrontar as distintas citas electorais e se a necesidade de ao mellor afrontar un perfil máis diferenciado de Vox, volvendo ao que acontece, digo, que en Galicia, no cual nas últimas eleccións Vox nin ten presencia no Parlamento galego como si tiñan outros parlamentos nos que hubo eleccións agora. Segunda cuestión vai relacionada tamén co pacto da lingua. Entendo que, falaba agora vostede do PSOE, do seu líder, entendo que pode haber acordos entre o PP e o PSOE sobre ese pacto da lingua, e sobre todo, hoxe creo que falaba Besteiro de a necesidade de aumentar digamos, o financiamento para a lingua, é dicir, considera que é necesario tamén investir máis para que tamén haxa uns resultados importantes en canto ao uso do galego. E xa unha terceira cuestión é, xa falou disto vostede, pero quería insistir sobre as críticas que a pasada semana tuveron os médicos de urxencias que se plantaron, que denunciaron incluso malas prácticas por parte da dirección en contra deles e máis, pedían sobre todo que se teñan en conta a necesidade de contratar máis profesionais para a área de urxencias. Non sei se tamén, aparte dos 18 profesionais que anunciaba hoxe, se non teñen pensado tamén a Xunta contratar personal para a área de urxencias. Gracias. Sí, mire, que un pouco redundando na pregunta anterior, os resultados electorais son os que son, e, polo tanto, están dicindo en varios lugares, probablemente menos do que o propio Vox esperaba, porque, igual que onte, o presidente da Xunta de Andalucía falaba da posibilidade, ou decía, mesmo as enquisas apuntaban esa posibilidade uns días antes das eleccións dunha maioría absoluta, ese objetivo non se conseguiu, o cal non quita que haxa que poñer en valor o alto porcentaxe, pero ese objetivo non foi conseguido e é certo que Vox aumentou menos do que esperaba, pero aumentou e agora pode ser decisivo. Por lo tanto, isto é unha realidade, por iso digo que os que xa se están apresurando, que haberá voces, seguro, xa escoitei algunha esta mañá, dicindo que é impensable poder chegar a algún tipo de acordo, ao final o que fan estar descoñecendo o que dixeron os electores andaluces que non concederon ninguna maioría absoluta. Por tanto, isto é o que hai nas eleccións que está vendo. Ten que ser o que haxa sempre. Eu acabo de decir que o meu objetivo, polo que estamos traballando, é seguir tendo a maioría necesaria para non estar neste tipo de situacións. Creo que en Galicia isto é posible, por lo tanto,
A miña responsabilidade, o meu traballo, se ten que dirixir o resultado electoral en Galicia. Por suposto, contribuir a un bo resultado do meu partido a nivel nacional, pero a miña responsabilidade directa é esa. Creo que é posible, en ese sentido, imos seguir traballando. En outro sitio onde hai outras realidades, hai que partir con outro tipo de plantexamentos. A segunda pregunta, oiga, o gallá que o Partido Socialista nesto entenda que desmarcarse dun partido como o BNG que xa dixo que non quere negociar, que non hai nada que negociar, que non hai outra cousa que acordar que aquelo que les din que hai que acordar, que ese non é o camiño. Creo que se sae fora desa dinámica, acertará. E, por lo tanto, se quere negociar, que eu agardo que sí, escoitaremos os seus plantexamentos. Decía onte, efectivamente, o señor Besteiro de aumentar o financiamento, todo eso é plantexable e todo eso é o que temos que ver no marco do pacto, e creo que así como se fan as cousas e así como se poden chegar a acordos. Se esa é a nova dinámica do Partido Socialista, por lo menos neste tema, benvidos esa, e o gallá que demos unha demostración de que se pode acordar nun tema tan sensible e tan importante como este, o gallá que foren máis. E respecto á terceira pregunta, mire, non estou de acordo, sinceramente, o decía onte, igual que outras veces me teño manifestado sobre reivindicacións dos profesionais sanitarios e a Xunta de Galicia, o goberno que eu presido, ten chegado a acordos despois de conflitos que se plantexaron. Creo que nesta ocasión, que estou escoitando dos coordinadores de urxencias, non é certo. Aumentáronse, teño aquí as cifras, reforzáronse as urxencias dos hospitais con 150 médicos máis, só nesta legislatura, e pusemos en marcha incrementos retributivos de máis de 3.500 euros o ano de media. E, ademais, nos hospitais con máis dificultades de cobertura asistencial en urxencias, Ourense, a Mariña, hai medidas extraordinarias. En definitiva, creo que estamos adicándolle un especial empeño a reforzar as urxencias en Galicia. Fomos unha das, senón a comunidade autónoma que máis pulou no seu momento pola creación de especialidade médica de urxencias, como nos reclamaban, porque sabíamos que eso era necesario, sabendo que iba a ter tamén unha repercusión orzamentaria e, polo tanto, o que pido un pouco de sentidiño a algunhas reclamacións que estamos escoitando e que non se asustan á realidade. Agardo que isto se solucione canto antes, pero o esforzo da Xunta de Galicia non recoñecido por estes profesionais, polo que estou escoitando, polo menos polos que falan no seu nome, non é como se está dicindo, sinceramente. Boa tarde, presidente. Unha última pregunta sobre a batería de eleccións autonómicas que houve nos últimos meses. Quería preguntarlle cal considera que é a particularidade de Galicia para que sexa a única comunidade autónoma na que Vox non ten ningún concelleiro en ningún concello, nin deputados estatais, nin deputados autonómicos. Quero dicir, considera vostede que o mérito é todo do proxecto que fai o Partido Popular de Galicia, ou que hai unha parte de incomparecencia de proxecto por parte de Vox, ou que a xente non atopa unha alternativa moderada na oposición ao Partido Popular de Galicia? Cal cree vostede que é esa clave? Gracias. Bueno, esa é a gran pregunta, que é certo que escoito moitas veces, sobre todo cando un sale fora de Galicia, e fala destes temas. Eu creo que unha situación nunca é mérito absoluto de alguén e de mérito absoluto doutra parte. Creo que unha consunción de cousas, eu quero me quedar coa parte que creo que é máis influente, máis mayoritaria, que é a confianza mayoritaria, valga a redundancia, dos galegos na opción política do Partido Popular de Galicia, porque creen que todo aquilo que demandan dun responsable ou dunhas responsabilidades públicas, xestión, responsabilidade, eficacia, honradez, coherencia, principios, o atopan no Partido Popular de Galicia, non o teñen que buscar noutras opcións. Non quero dicir que noutros lugares os meus compañeros e compañeras non ofrezan exactamente igual, pero é certo que en Galicia, especialmente, a xente considera, despois de unha trayectoria de moitos anos, que isto se produce sin unha dúbida e por eso se dá ese resultado que é certo que a día de hoxe é único en España. Eu agardo, sinceramente, que siga sendo así. Moi ben, moitas gracias.